Dices que en este caso, como vos o Denzan, que me acompaña también o artista, y bueno, además es una de esas personas que ten por bandeira, muchas veces, pues asistir a muchas exposiciones, es una de esas personas que sabe, me consta de cultura. Por supuesto, también a o secretario general de Cultura, Anxo Lorenzo, o secretario general de Políticas Lingüísticas, de Política Lingüística, Valentín García, a nova delegada territorial da Xunta aquí en Vigo, a Marta, sobre todo tamén moitas gracias porque creo que si non o primeiro ato, casi dos primeiros, por suposto a Carballido, e a todos vos por estar nesta exposición. Retomamos unha senda que tiñamos aquí no museo, que era facer exposicións de artistas galegos que na súa obra tuveran relación nalguna das súas pezas co mar. As dúas exposicións anteriores foron colaboracións, neste caso, con institucións públicas, como o Consello de Cultura Galega e coa la Academia de Belas Artes. Que se pode decir de Carballido? Evidentemente, no seu currículo temos moitas cousas que destacar, non? De que ten obra en espazos públicos e tamén en coleccións públicas e privadas, que é unha persoa que ven traballando dende os anos 90 moi activamente con diferentes exposicións, pero eu creo que unha das cuestións que máis destaco del é esa, mira, trouxenos, se me permites, é unha persoa que di que é autodidacta, é tan autodidacta que me fixo unhas pequenas notas da súa biografía a man e fala de que fai collage. Pois ao final isto casi é un collage, non? Eu creo que é un exemplo perfecto da persoa, non? A mí me gusta moito das veces destacar, sobre todo, non só a faceta artística que ten, neste caso, Carballido, sino destacar a persoa, non? Eu non tiño o prazer de coñecer a Xesús. E creo que hai persoas que teñen duende. O pouco tempo que estiven con ela, incluso montando a exposición, pois era desas persoas, ademais, que desprende, pois non sei, gratitude, generosidade. A verdade que foi un prazer traballar con ele. E todo o que ele vos vai explicar, que ten aquí na mostra, foi seleccionado incluso por ele, as trouxemos para aquí, a montamos aquí, non fixemos un plantexamento inicial nin preconcebido. Nada, eu estou moi contenta como quedou a exposición. Espero que a todo mundo lle guste, por suposto. Simplemente despois quero rematar, como sempre, pues, dando as gracias a, neste caso, o persoal do museo, os meus compañeros, como son Aroa e como son Vicente. Despois a esas persoas que tamén viñeron con Carballido a botarnos unha man na montaxe da exposición. E despois quero dar tamén as gracias a unha persoa que agora mesmo anda por aí pululando, que moitas veces na sombra axuda a que a cultura galega este aí moi presente, que a Suso. Moitísimas gracias. Antes de facernos a visita. Bueno, tamén darvos moitas gracias a Marta, xente do museo, autoridades, amigos, amigas, xente do Carballiño que viñeron comigo. Aproveito porque, claro, no Carballiño somos do interior, o interior do Museo do Mar, e bueno, todo ten explicación porque, por exemplo, todos esos collages circulares que vedes, os fixen expresamente para esta exposición que son todos motivos de mar. Entón, aí, pois, hai unha conexión. E outra conexión que pode haber, pois é que no Carballiño de Pulpo sabemos algo. Entón, nada, gracias tamén ao montaxe, a Susu Cova, que foi un dos benditos culpables, de somente desexar que disfrute desa exposición, ao menos tanto como disfrutei eu facendo estas obras.